a situación de Galicia é variada. Hai concellos que se abastecen do río, concellos que se abastecen de encoro, e concellos que se abastecen dos seus propios manantiais, pero, ao final, por tanto, a seca neste momento non incide coa mesma gravedade en todos. O da Conca do Lérez é pola baixada do caudal ecolóxico especialmente preocupante, por eso actuamos pero, ao final, se esta situación continúa, todos se van ver afectados. Por lo tanto, o labor de concienciación, que, logo, ten que facer a Xunta de Galicia, pero solo coa Xunta de Galicia non vai ser dabondo, creo que hai que empezar a facelo e facelo canto antes. Falar tamén coas administracións competentes noutras concas, estou falando na Conca do Miño, saben que vostedes, a Administración Autonómica, é titular dunha conca concreta, que toda a parte na franxa atlántica, pero hai outros concellos abastecidos pola Conca do Miño, por lo tanto, competencia da Confederación Hidrográfica do Miño, que tamén ten que tomar as súas medidas. Creo que isto é unha tarefa de todos, e a Xunta de Galicia, nas súas competencias medioambientais, nas súas competencias de xestión de augas, nas súas competencias de axuda, cando sexa preciso facer algunha obra de emerxencia, se que a situación é moi complicada, aí vai estar sempre, pero isto é unha tarefa, é unha situación variada, pero que, ao final, se seguimos así non tomamos medidas, nos vai levar a todos os concellos, aos 313, insisto, en diferentes grados, en diferentes tempos, a unha situación moi complicada.